Este 8 de marzo, Día Internacional da Muller, o movemento feminista saiu ás rúas, polo menos, en 40 movilizacións por toda España. Unha celebración do 8M marcada un ano máis pola división do colectivo feminista. Non se poñen de acordo pola lei trans e pola abolición da prostitución, reivindicacións que este ano se suman á xeopolítica e o non á guerra, recuperado por Pedro Sánchez. Aquí en Galicia, tamén divididas en varias marchas, as mulleres reivindican o seu papel na sociedade e piden avances en materia de igualdade. A pesar de que se anunciou unha reforma laboral no ano 2021 que se supoñía que iba rematar con estas lacras, pois aí están, non só non remataron con elas, senón que aumentaron mesmo en certos casos como é o da fenda salarial ou da fenda das pensións. Saúdos, que tal? Boas tardes. Neste 8 de marzo temos que seguir falando da guerra en Oriente Medio. Irán xa ten novo líder. Sí, pero por cuestión de seguridade non se coñece quen é. Pero Israel xa advertiu que o vai perseguir. Durante a noite, as bombas caeron en varias instalacións petrolíferas de Teherán, cubrindo a capital cunha nube tóxica. Mentres, Irán contraataca territorio israelita e estadounidense no Golfo Pérsico. As forzas da República Islámica afirman estar preparadas para varios meses de guerra. A 5 meses do eclipse solar do próximo verán, xa hai reservas de aloxamento nas zonas de Galicia onde se vai apreciar o 100%, unha oportunidade única na vida que poucos queren perder. En Ourense son 15 os concellos onde a lúa cubrirá totalmente o sol, non o perdan. Dende o ano pasado hai chamadas de xente do norte de Europa que estes temas o toma moi en serio, chamando para reservar. Incluso hai hotéis que dixeron, oye, é que ainda non abrimos o ano 2026. En este telexornal tamén imos coñecer o traballo dun rastrexador de fincas. Seguro que lles pasou ou coñecen alguén que non sabe onde están eses terreos familiares que herdaron. Pois este home, Manuel Soto, encárgase de analizar testamentos, arquivos e percorrer os campos para atopar o patrimonio dos seus clientes. No catastro tives un camiño, pero cando chegas ao lugar, ese camiño ou non o hai, ou eso que ves un camiño, pois hai un taluz e ti non podes chegar a él, entón a cousa complícase. O feminismo celebra un 8 de marzo dividido por quinto ano consecutivo e marcado polo non á guerra. As dúas marchas principais organizadas pola Comisión 8M e polo movemento feminista percorreron as rúas de Madrid dende o mediodía. O feminismo volveu saír en dúas marchas diferentes que tinguiron demorado as rúas de Madrid. Mantense a división que xurdiu en 2022 por discrepancias sobre cuestións como a lei trans ou o modelo legal sobre a prostitución. A marcha máis multitudinaria organizada pola Comisión 8M tiña este ano por lema "Feministas antifascistas somos máis e en todas partes". Nos proclamamos en defensa de la paz, en defensa del pueblo iraní, en defensa de las mujeres iraníes y en defensa de todas las mujeres del mundo que hoy sus vidas corren riesgos sencillamente por hechos a veces tan sencillos como poder emitir una opinión. Tamén ao mediodía, pero cun percorrido diferente, arrincaba a marcha organizada polo movemento feminista de Madrid que escolleu o lema "nin veladas, nin explotadas, nin prostituídas". Vamos a estar con las feministas, con las de siempre, en la manifestación que sigue reclamando sus derechos, que sigue poniendo pie en pared frente a las barrabasadas de un gobierno que sí se pretendía como el más feminista de la historia, pero que es el que más daño ha hecho al feminismo, a las mujeres. As mareas moradas sucederonse polas principais cidades españolas con máis de medio cento de convocatorias que este 8M están moi marcadas polo rexeitamento á guerra en Irán. A ministra de Igualdade tamén esgrimiu o non á guerra nesta xornada reivindicativa. Non podemos pasar por alto, dixo, o que sofren as mulleres en zonas de conflito, as iranianas, as afganas e as ucraínas, e lanzoulle unha mensaxe ás novas xeracións. Es mucho más importante, mola más, es más erótica la igualdad que la imposición machista. Que consideren esa posibilidad.
O presidente do Partido Popular tamén se referiu á conmemoración deste 8M. Foi durante un mitin para a campaña das autonómicas en Castela e León. Alberto Núñez Feijóo reivindicou o papel protagonista das mulleres na sociedade actual. Dixo que o PP é un exemplo de igualdade real e non de pancarta e aproveitou para criticar duramente as políticas de igualdade que se desenvolven dende o Goberno central. Por eso no podemos aceptar lecciones de quien no puede darlas. Estos últimos años, el Gobierno central ha humillado a las mujeres españolas. El machismo es tan estructural al sanchismo como la corrupción. En Galicia, o feminismo tamén divide as súas forzas con diferentes marchas nas principais cidades. A meirande parte das movilizacións terá lugar pola tarde, pero xa nalgunhas das 7 cidades houbo movimento pola mañá. En Santiago, o Sindicato Nacionalista CIGA destaca que hai máis mulleres ca homes contratados de xeito temporal e que as pensionistas reciben menos pensión cos homes. Unha manifestación só para mulleres coa que pretenden visibilizar e denunciar a situación deste colectivo. En Vigo, a movilización feminista tiña dúas citas esta mañá. Ás 11:30 houve unha concentración organizada pola CIGA e ás 12 partirá dende a Praza de España a movilización mayoritaria. Pola tarde haberá outras dúas manifestacións. Unha ás 6 e a que se agarda máis numerosa ás 8 do serán. Na deste mediodía estivo presente o secretario xeral dos socialistas galegos, quen salientou que o feminismo é a solución contra a desigualdade que sofren as mulleres. O feminismo é a solución, sobre todo en momentos onde hoxe tamén reivindicamos esa existencia desa desigualdade real, esa desigualdade que en Galicia se materializa en que as mulleres cobren 5.000 euros menos en cómputo anual en relación cos homes, ou cando o 99% das mulleres son as víctimas deses delitos que se producen nas redes. En Monforte, os socialistas acoden da man de José Tomé os actos preparados polo Concello no Día da Muller. O PP e o BNG deronlle plantón. Lembremos que a Fiscalía presentou unha querela contra Tomé tras recibir unha denuncia por acoso sexual. José Tomé solicitou a baixa de militancia no PSOE, en cambio, mantense como alcalde de Monforte de Lemos como non adscrito, aínda que co apoio do grupo municipal do PSDG-PSOE. Tamén conserva a súa acta como deputado provincial. Nos respetamos a presunción de inocencia e vamos estar sempre a favor dese dereito que ten unha persoa a defenderse. Con este presunto caso de acoso sexual, pois se poida seguir facendo esas manifestacións a favor da muller cando certo é que lle están dando a espalda a todas elas. Entendemos que non é normal que se estén facendo actos pro día 8M e que este presidido ese acto por o alcalde que está denunciado por un suposto caso de acoso sexual. Parécenos que non debemos estar ao lado carón dele e do seu equipo de goberno do Grupo Socialista por incoherencia, porque eles son uns incoherentes, porque creo que mentras ele este inmerso neste procedimento judicial debería apartarse. Parécenos unha ofensa incluso que se reivindica hoxe que o Día da Muller. E a actualidade relacionada co conflito de Irán-Lébanos unha vez máis ata o Líbano, onde este domingo Israel lanzou un ataque de precisión contra un comandante da Garda Revolucionaria iraniana. Trátase dun militar moi importante encargado das operacións do réxime persa no exterior e dende Beirut contanos a última hora o noso enviado Marcos Méndez. É a primeira vez que Israel ataca o centro de Beirut dende o ano 2024. O obxectivo foi este hotel nunha zona moi turística do centro da cidade de Israel, que aquí se aloxaban varios cidadáns iranianos con ligazóns con Hezbollah. O ataque foi de precisión, só afectou algúns cuartos, o que demostra unha vez máis que Israel pode realizar este tipo de ataques sen causar gran destrucción. Nada que ver co bombardeo desta mañá en Navatille. Aquí morreron 4 persoas e hai alo menos 10 feridos. Ali son polo menos 15 os mortos e a destrucción é completa. Esta fin de semana, ao redor de 200 funcionarios diplomáticos e os seus familiares de Irán saíron de aquí do Líbano, a maior parte deles con destino a Rusia. O goberno libanés xa avisou que deterá calquera cidadán de Irán que atope no país e que o expulsará inmediatamente, porque Israel xa ameazara que todos os iranianos que estean no Líbano son obxectivos dos seus ataques.
Irán xa ten un novo líder supremo que sustituirá a Ali Khamenei. Foi escollido pola Asamblea de Expertos, pero non se desvelou o seu nome. O exército israelí proclamara previamente que o ia perseguir do mesmo xeito que fixo con Khamenei, e polo de agora prima o segredo por unha cuestión de seguridade. Mentres os bombardeos en Teherán centráronse esta madrugada nas instalacións petrolíferas. Varias infraestructuras de almacenamento de cru foron atacadas e esta mañá a capital iraniana amencía coberta por unha nube tóxica debido ao petróleo queimado. Despois do bombardeo aéreo de 4.000 obxectivos en territorio persa nos últimos 8 días, a pregunta é se en algún momento os Estados Unidos despregarán efectivos terrestres. Posiblemente por unha moi boa razón. Ten que haber unha boa razón para facelo. E diría que se algunha vez fixésemos iso, eles quedarían tan minguados que non poderían loitar en terra, contestaba Donald Trump hai unhas horas. Irán volveu lanzar ataques contra Israel e contra intereses estadounidenses no Golfo Pérsico esta madrugada. De feito, a Organización dos 6 países máis ricos da Península Arábiga denunciaba que se está a vivir unha perigosa escalada na súa área, malia o anunciado onte polo presidente iraniano. O réxime persa sostén que lle queda corda para unha longa resistencia. As nosas competentes forzas armadas da poderosa República Islámica están completamente preparadas, como mínimo, para unha guerra total e intensa de 6 meses, anunciaba hoxe Ali Mohamed Naini, voceiro da Garda Revolucionaria iraniana. Tanto Israel como os Estados Unidos sosteñen que destruíron a maior parte das reservas de mísiles e lanzadeiras do réxime persa. Como contraste, a Garda Revolucionaria asegura que polo de agora gastaron os proxetís de segunda xeración, fabricados antes de 2012, pero que os manufacturados nos últimos 14 anos seguen intactos. A policía norueguesa busca os responsables do ataque perpetrado esta madrugada contra a Embaixada dos Estados Unidos en Oslo. Houve unha forte explosión que sacudiu a entrada principal da delegación diplomática e provocou unha gran columna de fume. Segundo as primeiras informacións, os danos son menores e non se produciron feridos. Dende o Servizo de Resposta de Emerxencia noruegués rexeitaron relacionar o incidente coa guerra de Irán ata que se investigue o acontecido en profundidade, mentres que a ministra de Xustiza nórdica cualificou o suceso de inaceptable. O conflito bélico ten un impacto directo tamén nas empresas galegas como as de logística, afectadas polas restriccións no espazo aéreo e o peche do Estreito de Ormuz. Unha compañía do Porriño deseñou un software que lles permite adaptarse ás dificultades pro transporte. Nun escenario de guerra como o que agora acontece no Golfo Pérsico, co peche do paso estratégico de Ormuz, as dificultades para o transporte marítimo son mayúsculas. Un problema serio que se enfrontan as empresas de logística que operan na zona. Que no pueden salir de puerto porque no tienen un puerto de destino todavía asignado alternativo que no implique pasar por dentro del estrecho. Entonces sí, eso nos lo estamos encontrando todos los días. En vez de vir por o estreito teñen que dar toda a volta a Sudáfrica e iso mellor son retraso de 20 días e un sobrecoste do flete. Milleiros de barcos cargados con mercadorías que viaxan dentro ou fora dos contedores móvense dende o porto de Vigo cara a todo o mundo. Saber onde están en cada momento é vital para que a carga chegue a destino nas mellores condicións. Contamos con nuestra propia herramienta de software que nos permite monitorizar la carga, saber en tiempo real dónde se encuentra y en base a eso pues tomar decisiones con información. Un programa de xestión específico para empresas transitarias deseñado por unha compañía radicada no Porriño permite axilizar a busca de alternativas, con menor custe en prezo e tempo para garantir as entregas. Están identificados, los contenedores tienen sus matrículas, se saben dónde cargan, en qué barco van, hacia dónde se dirigen y eso es lo que sobre todo hace el software, conectarse a sistemas que luego somos capaces de predecir o dar una estimación de cuándo va a estar la mercancía de verdad. Un tráfico tan intenso que sen a axuda da informática sería inmanexable. A presidenta encargada de Venezuela deulle as grazas a Trump por recoñecer formalmente o seu goberno. Delcy Rodríguez reiterou a súa disposición a afianzar a cooperación en beneficio dos dous países. Tamén se escoitaron agradecementos a Trump por parte de algúns dos presos liberados nas últimas horas en Venezuela, no contexto da lei de amnistía impulsada pola presidenta encargada.
E a Garda Civil desartellou un grupo criminal chinés asentado en Madrid dedicado a roubar e extorsionar a empresarios tamén de orixe chinesa. Os axentes detiveron 8 persoas, atribúenlles o roubo a un empresario de Cantabria e a un deles a planificación do secuestro doutro en Valencia. O grupo, supostamente vencellado tamén co xogo ilegal e a prostitución, empregaba moita violencia nas súas accións. 3 persoas resultaron feridas, 2 delas de gravidade, nunha colisión frontal entre 2 turismos acontecida en Salvaterra de Miño. Unha muller que viaxaba de acompañante tivo que ser escarcerada polos bombeiros do Porriño. O accidente tivo lugar a tardiña, a altura da parroquia de Cabreira, no concello pontevedrés de Salvaterra de Miño. 2 turismos colidían frontalmente e un deles acababa caendo por un desnivel. Uno de los vehículos, en concreto el BMW, se salió de su carril, invadió el sentido contrario y colisionó con otro coche que venía de frente. En la colisión, pues el BMW se salió de la vía y cayó por un pequeño terraplén de unos 3 metros aproximadamente. Ao lugar chegáronse os servizos de emerxencias, a Garda Civil de Tráfico e os bombeiros do Porriño. A peor parte da colisión levou ao coche máis pequeno, onde viaxaban 2 mulleres que resultaron con feridas de gravidade. Unha delas tivo que ser escarcerada. Afortunadamente pues no ha habido víctimas mortales, 3 personas heridas, 2 que viajaban en el coche que iba sentido Porriño y una en el coche que viajaba sentido Salvaterra. Tanto o condutor do turismo como as 2 mulleres feridas graves que circulaban noutro vehículo foron evacuados en ambulancia a un centro hospitalario. A Garda Civil de Tráfico tivo que habilitar un carril alternativo para aliviar as retencións que se produciron na estrada afectada. Os equipos directivos galegos aumentan a presenza feminina nun posto que destaca por riba do resto, o de CEO. Galicia é a comunidade con máis conselleiras delegadas de España, superando o 30%. Estas siglas en inglés representan a persoa que ten a máxima autoridade na xestión da empresa, polo que cada vez máis mulleres toman o mando no tecido empresarial galego. A comunidade segue así apostando pola equidade e a inclusión no eido laboral. A taxa de actividade feminina en Galicia medrou 13 puntos nos últimos anos, situándose por riba da media nacional. Somos a segunda comunidade autónoma na que hai unha maior proporción de mulleres traballadoras. Temos menos fenda salarial que no resto do Estado, o paro feminino tamén está baixo. Outra cuestión importante é que moitas das mulleres que se incorporan ao mercado laboral teñen unha alta cualificación. Por certo, o QR que están vendo á dereita das súas pantallas achegalles a páxina Semana da Muller desta casa. Aí poden ver cortido que pon en valor o papel da muller na sociedade galega, porque nun día como este son importantes estes contidos, as celebracións, pero tamén as reivindicacións. Nos achegámonos a 3 mulleres galegas nos seus postos de traballo, coa súa determinación e profesionalidade. Elas van rompendo desigualdades como a brecha salarial ou o acceso ás xefaturas. Raquel Gandoi. Neste 8 de marzo citámonos aquí no Morrazo con Mónica Chaves, que é a presidenta, a xefa da Agrupación Municipal de Protección Civil de Moaña. Porque hoxe houbo regatas de traíñas, nas que, por certo, cada vez hai máis remeiras e máis patroas. Hai xa 3 décadas que en Galicia hai voluntarias en protección civil, pero que aínda é minoritario e que elas exerzan o mando, porque hoxe, que é un día de celebración, segue a ser tamén un día de reivindicar as desigualdades no acceso aos postos directivos. En Ourense estivemos con Inés máis Xuliana, 2 ciruxanas, as que este domingo lles tocou estar de garda. Inés Aldrey e Xuliana Fernández son cirurxiás no show Este 8M están de garda. Hai algo máis de 2 décadas, o 80% dos seus homólogos eran homes. Hoxe, elas, as axuntas, tamén as residentes, son maioría. Ademais, en España, xa imos pola segunda presidenta muller da Asociación Española de Cirurxía. Ambas as dúas coinciden. Os seus compañeiros médicos tratanas como iguais e son algúns doentes os que ás veces se resisten. Dignos. E cando vai vir o médico? É moi típico. Esperando que veña outro profesional a falar con eles. A veces cando vamos con compañeiros masculinos a tendencia é a que se refiran a eles en vez de a nós, aínda que nós sexamos as responsables do caso, pero pouco a pouco penso que isto vai mellorando. Costa un pouquiño que entendan que a responsabilidade nosa é non do compañeiro, que moitas veces pode incluso ser o residente, pero como é un home, pois a veces dirixense a él como se fora o responsable do caso. Pero eu creo que pouquiño a pouco iso xa vai cambiando e na xente xove, desde logo, nos non notamos que haxa ninguna discriminación.
Mónica Chaves é a xefa de Protección Civil de Moaña como voluntaria porque ela é artesá, fai bonecos que imitan os bebés. Como lle sucedía ás doutoras, ela atopa máis resistencia á súa autoridade nos eventos da xente da rúa que nos seus compañeiros que asumen que ela ten o mando. Hai moitas cousas que arreglar aínda, pero moitas. Pero máis importante que o día de hoxe, máis que celebración, ten que ser agradecemento a todas esas señoras que quedaron alá atrás, aboas, bisaboas, etcétera, que son as que foron loitando por darnos hoxe un sitio e a voz. A mesma voz feminina e con poder que hoxe teñen todas estas remeiras novas a bordo das súas traíñas mandadas por patroas. Mulleres traballadoras neste domingo 8 de marzo que non rematan xornada ao chegar a casa. Temos que falar de conciliación, porque chega o momento da loxística familiar. Das máis de 1.600, aí están vendo, excedencias que se aprobaron en Galicia pros coidados, o 85% pediron as mulleres, e só un 15% homes. Estas solicitudes supoñen unha suspensión temporal da relación laboral. Doutra banda, se falamos de reducción de xornada, aquí a brecha é aínda máis ampla. 9 de cada 10 que a requiren son mulleres. Isto produce maior fenda salarial e penaliza a carreira profesional. A conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, participou en Ortigueira nunha reunión en el municipio coruñés con motivo do Día Internacional da Muller. A conselleira destacou neste día a plataforma de mulleres profesionais presentada pola Xunta, a maior plataforma deste tipo de España. Nela hai máis de 2.000 mulleres inscritas na nosa comunidade de diferentes sectores e moitas mulleres anónimas que queren que se visibilicen. É un gusto conmemorar este 8 de marzo neste Concello, como decíamos, facelo rodeado de mulleres e principalmente pois tras presentar esa plataforma que acabamos de presentar col presidente Alfonso Rueda. Esa plataforma Presentes, que é a maior plataforma de mulleres profesionais de Galicia e de España. Nestos momentos hai máis de 2.000 mulleres inscritas, mulleres que traballan en distintos sectores da nosa comunidade, moitas desas mulleres con traxectorias moi recoñecidas, pero tamén hai outras moitas mulleres anónimas que queremos que se vexan, que se visibilicen. A 5 meses do eclipse solar do próximo verán, xa hai reservas de aloxamento nas zonas de Galicia onde se vai poder apreciar o 100%. Unha oportunidade única na vida que poucos queren perder. Cristina do Río. Aquí na provincia de Ourense son 15 os concellos nos que se vai poder contemplar o 100% e cada unha a súa maneira está xa preparando, programando actividades para esa data. Aquí en Castro Caldelas, por exemplo, o punto de observación de referencia será o seu icónico castelo e tamén no sector da hostalería están preparándose para a ocasión, xa están recibindo chamadas, algunhas tan curiosas que ata se interesan polo tempo que pode facer o 12 de agosto. Esta é a perspectiva do eclipse que propón San Xoán de Río, a 1.200 metros de altitude e cun horizonte de 100 km de amplitude desde Penatrevinca ata o Rodicio. Con esta amplitude de 100 km vai vendo como parte da provincia de Ourense vaise quedando oscuras e outra queda en luz e logo volve a recuperar a luz según vaya pasando a lúa por diante do sol. Vamos facer unha cata de viños durante o eclipse, vamos ter música, vamos facer un montón de actividades e será obviamente cun límite de xente para que a xente que veña disfrute dunha boa experiencia. En San Xoán de Río, as escasas prazas de aloxamento están reservadas para esa data e mesmo se plantean a acampada. Reservamos todo esta mañá, enchemos todo, só nos queda unha habitación libre, porque, xa che digo, salir no periódico, a xente fixo as cousas rápido. Dende o ano pasado, hai chamadas de xente do norte de Europa que estes temas o toma moi en serio, chamando para reservar. Incluso hai hotéis que dixeron, oye, é que ainda non abrimos o ano 2026. O espectacular fenómeno natural coincide ademais con outro máis frecuente pero tamén fabuloso, as Perseidas, e ademais na semana máis turística do ano, a do 15 de agosto. Buena ocupación, sí. En verano en general solemos tener trabajo porque aquí la Ribera Sacra mueve mucho turismo. Hasta incluso le preguntaron a mi mujer, creo recordar, no hace muchos días, que la previsión del tiempo, que si había nieblas, que si no sé qué. Agora só falta que o 12 de agosto faga un día parecido a este.
O sector da automoción está en plena transformación da combustión á electrificación, pasando polos modelos híbridos. En Vigo teñen medio cento de marcas onde poden escoller. E se están pensando en cambiar de coche, hoxe remata o Salón do Automóvil no IFEBI. Alejandro Álvarez, ali hai coches coñecidos e outros non tanto, non? Sí, coñecidos, descoñecidos e outros bastante extravagantes. É o caso, por exemplo, do Cybertruck de Tesla que está acaparando todas as miradas. Non se pode mercar porque aquí en Europa pois non está homologado. É un exemplo do que podemos atopar aquí neste Salón do Automóvil do IFEBI, que vai pola súa edición número 35, unha edición de récord xa que aquí danse cita alrededor de 54 marcas, entre as que vai gañando peso xa as marcas asiáticas. Estará aberto ata hoxe, ata 7:30 da tarde, para aqueles que queran mercar un coche ou simplemente para aqueles que queran curiosear un pouco. Hai pois 6 ou 7 primicias que son eso, coches que se a xente quere miralos ten que vir aquí a propósito. A ver se vemos algunha novidade que non houbera o ano pasado. Por mirar que marcas viñen de fora, porque estes creo que van barrer o mercado europeo, En 2025, os bombeiros da Coruña realizaron algo máis de 2.000 intervencións, extinguiron preto de 250 incendios e rescataron 105 persoas. A cidadanía recoñece o seu esforzo e a súa profesionalidade. Demostrouno o seu paso o desfile co que os bombeiros celebraron o día do seu patrón. Non había urxencia nin tensión no parque de bombeiros, pero os efectivos estaban listos e as unidades móviles a piques de arrancar motores. Ás 10:30 comezaba o desfile. Es un poco ofrecerles y compartir con todos los ciudadanos y con todos los barrios de la ciudad pues nuestro día. É o día de San Xoán de Deus, patrón dos bombeiros, e na Coruña quixeron celebralo barrio a barrio con toda a cidadanía. Nos sentimos bastante queridos, es nuestra relación. La prueba es que en el día de hoy nos han llamado de muchos sitios. ¿A qué hora pasamos por ese barrio? Mis niños quieren veros. A primeira en recibilos, con ledicia e aplausos, foi a veciñanza de Novo Mesoiro. A eles tamén gustalles moito todo isto velos e que pasen por aquí polo barrio, que tamén, bueno, hai danlle vidilla ao barrio. E, bueno, ela ademais xa tiña preparado o traxe de bombeira, así que xa salimos á calle. Pois rescatan, se hai fuego. Despois a caravana pasou por Mato Grande, atravesou os castros e rodeou a fonte de Catro Camiños para avanzar polo centro da cidade. Para deixar constancia gráfica do día, escolleron o mellor escenario posible ao pé do faro romano. Foi unha parada breve, o desfile proseguiu polo paseo marítimo, onde aínda quedaba algún despistado. Debe ser non sei, de marcha ou que sei, queran salir a tomar o sol, non sei. Feliz día para todos os bombeiros. Cando un recibe nunha herdanza leiras de monte nas que nunca estivo, dar con elas volvese todo un traballo de investigación. Por iso xorden oficios novos como dun emprendedor de Noia que se dedica a rastrexar os arquivos e percorrer os montes ata atopar cada propiedade. Como chegar desde unha folla dun testamento a un terreo cheo de madeira ao que se lle pode sacar produtividade pero que quedou abandonado. No mundo da hiperconexión non hai aínda aplicación que nos sitúe automáticamente nesa leira, que un notario rexistrou nos tempos dos nosos bisavós, con nomes que xa non existen, gabias en lugar de coordenadas, marcos de pedra enterrados hoxe pola vegetación, ou lindeiros con outros herdeiros que saben dos seus bens tan pouco como a nós. A xente, cando intenta poñer orden nas herdanzas, dáse de conta que non están a nome de seus pais. E a veces non están tampouco a nome dos avós. Remontarse aos bisavós pois xa é unha quimera prácticamente. Entón, moitas delas, o que sucede é que pasaron a estar baixo titularidade descoñecida. Ao non actualizarse as titularidades no catastro, a busca hai que retrotraela aos arquivos que Manuel revisa seguido. Tens que recurrir a rexistros históricos, como pode ser os arquivos históricos provinciais, na Coruña é o Arquivo do Reino de Galicia, en Lugo é o Arquivo Histórico Provincial de Lugo, Ourense, Pontevedra. É un pouco ir investigando, buscando as cédulas de propiedade pois daquela xente que en 1958, que cando se catastrou rústica por última vez de forma intensa, pois aí podes atopar o que había nome pois o no habitual para a xente da miña idade que estén a nome de bisavós. E despois hai que poñer iso sobre terreo.
porque sendo propietarios, ademais de ter un valor económico, temos responsabilidades, por exemplo, de limpeza, cando o monte está afectado pola faixa de prevención de incendios forestais. No catastro tes un plano, pero claro, no catastro vese moi bonito, pero despois no catastro ti ves un camiño, pero cando chegas ao lugar, ese camiño ou non o hai, ou eso que ves un camiño pois hai un taluz e ti non podes chegar a él, entón a cousa complícase. Todo sexa por recuperar o que é dun, sacar do abandono as nosas terras e devolverlles o valor que lles deron os que nos precederon. Hai mucha máis especialización en tema de piensos, de dietas. Nunca podías estar nunha tenda física valorando físicamente, non, os produtos, entón agradecese moito. Dan todo a cambio de nada, son agradecidos de todo, é unha felicidade para casa. Están falando da súa mascota. Temos máis de 20 millóns en España e cada vez pénsase máis no seu benestar. Estivemos nunha nova tenda na Coruña e xa lles adiantamos que a oferta de produtos e servizos é interminable. Maggie acaba de empezar unha nova vida na Coruña. Estamos encantadísimas con ela. Leva unha semaniña con nós, cando a trouxemos non era capaz nin de dar un paso fora do portal e agora estamos en Marineda. Atopámola nun centro comercial da cidade que ven de estrear unha nova tenda con máis de 1000 metros cadrados pensados por e pros animais. Como un membro máis da familia, que nos fai moita compañía, e son animais, bueno, que dan todo a cambio de nada, son agradecidos de todo. O mercado interpreta ese amor incondicional e correspondido como unha oportunidade. Nos últimos anos, a oferta diversificouse tanto que ás veces custa identificar a quen se dirixe o produto. En España xa hai unhas 5.000 tendas físicas especializadas no coidado dos animais. Tiña que acudir sempre a redes sociais, tendas web, e nunca podías estar nunha tenda física valorando físicamente, non, os produtos, entón agradecese moito. Tiene máis gente perros que hijos casi, ¿no? Y los cuida, no sé si mucho más, pero bueno, están como mucho más informados que antes. Hay mucha más especialización en tema de piensos, de dietas, vale, mucho más que antes, entonces es como un campo mucho más amplio. Queren vender, pero tamén concienciar e por iso colaboran con refuxios de animais para combatir o injustificable. En 2024, as protectoras recolleron máis de 290.000 cans e gatos abandonados. Cachorros nos entran todas las semanas, entonces es un no parar. Y adultos ahora mismo tenemos 6, 7, hemos tenido muchos más, por desgracia este año se ha muerto alguno de mayor, que no han encontrado hogar, han muerto en la protectora. En prácticamente a metade dos fogares hai polo menos unha mascota. Chegou marzo e en canto parou a chuvia e a terra secou, algo volve o traballo ás hortas. Acudimos ao mercado para ver que podemos ir colleitando nas próximas semanas. Son case días de primavera, pero con noites aínda frías e choivas que están por vir. Así é o mes de marzo e chegamos a él con moita humidade na terra. Así que de momento moitos dos produtos para a horta que nos ofrecen no mercado son para poñer a cuberto. Con todo, cebolo, porros, acelgas, leituga e amorodos están xa na hora de plantar. En esta época é o tempo das cebolas, do tomate e do pemento. Pois podes plantar guisante, neviña e así. De momento moito non. Co mal tempo que tivemos, pois a xente vai un pouco todo con retraso, porque non se pode plantar. Entonces, por exemplo, as cebolas xa en noviembre xa podíamos haber empezado e non se pode plantar. A 10 euros anda o cento de cebolo e a 7 a dúcia de tomates e pementos de padrón, a 2 a dúcia de leitugas. Os que viñeron ao mercado compran para consumo propio e polo que din o gasto compensa sempre que a plantación vaia para arriba sen incidencias. Ahora veñen os retirados, e entón veñen e queren levar 4 tomatiños, 4 pementos, para saber o que se come. Porque claro, hai tantas cousas, tantas pesticidas, tantas historias, e polo menos comer natural. Compensar sí que compensa, o caso que, bueno, dá traballo, ás veces, claro, tens que facer unha inversión, pois ao mellor morre, claro, pero a pena sí que vale. Sobre todo a hora de comer, o sabor non ten nada que ver. Non xa o mesmo de coller unha leituga á horta como comprará na plaza. Cambia che ben o sabor, e máis, nós non temos, eu nunca era invernadero, é todo ao aire. Ao aire libre podemos tamén transplantar coliflor, repolo e brócoli de primavera. Todo depende da zona onde esteamos. Os do sur e na costa poderán adiantarse,
mentres o resto se asegura de que non veña aínda algunha noite de xeada. E onde toca comer hoxe moi ben, a verdade, e en Ordes a vila celebra unha cita moi saborosa. Hoxe é o día grande da súa festa do Lacón con grelos. En ela repártense nada menos que 1000 kilos deste prato tan noso e tamén houbo poxa de gando. Andrea Otero ten máis datos. Sí, efectivamente, hoxe é o día de ensalzar o lacón con grelos aquí en Ordes, concretamente no Mesón do Vento, onde son os restaurantes e os bares os encargados de repartir este prato tan tradicional da zona. Outras actividades que nos oferta esta festa están relacionadas co mundo do agro. Temos concursos, equinos, feira de maquinaria agrícola e durante toda a mañá aquí neste recinto celebrouse unha poxa de gando frisón. E para rematar esta xornada festiva aquí en Ordes, a partir das 6 tocará a orquestra Los Satélites. Exposición de maquinaria, exposición de animales. Tenemos vacas y nada, venimos siempre a las subastas a mirar las vacas y nada, a mirar los animales con los niños y todo. Con grelos. O pulpo tamén, algo de todo, sí, algo de todo. Volvemos neste punto co código QR para lembrarlles que se queren gozar de contidos culturais, informativos e de entretemento que poñan en valor o papel das mulleres na sociedade galega e internacional. Isto é o que temos preparado mediante, como lles dicíamos, este código QR á dereita das súas pantallas. Poden acceder á plataforma Semana da Muller, na que recompilamos o mellor cine, series e historias apaixoantes das galegas. Ben, non lles desvelo nada máis. Xa saben, poden acceder a todo isto a través dese código QR. Avísame. Neste día tamén quixemos facer unha pequena homenaxe ás mulleres galegas que a través da súa influencia na cultura, na sociedade ou na política marcaron a identidade galega ao longo da historia, deixando un legado mesmo feminista que continúa inspirando xeracións. Son mulleres galegas que fixeron historia, adiantadas ao seu tempo, deixaron unha pegada imborrable e foron pioneiras en moitas disciplinas culturais, artísticas, intelectuais, académicas, marcaron épocas e xeracións e o seu legado aínda pervive. Concepción Arenal foi unha destacada xurista, poeta e figura do realismo literario español. Foi pioneira no feminismo e precursora do traballo social en España. A escritora Rosalía de Castro, pioneira das letras galegas, está considerada como unha das escritoras e poetisas máis importantes do século XIX. Emilia Pardo Bazán, novelista, ensaísta, dramaturga, foi unha pioneira na defensa dos dereitos das mulleres. Sofía Casanova, xornalista, poeta e novelista, converteuse na primeira muller española en ser corresponsal de guerra. Maruja Mayo foi unha das grandes figuras do cubismo e unha das principais artistas da xeración do 27. María Casares foi unha das grandes damas do cinema e do teatro francés do século XX. Juana de Vega, activista e escritora, foi un dos grandes referentes femininos do liberalismo progresista español do século XIX. E quedan moitas máis mulleres pioneiras na historia por destacar: María Soliño, María Pita, María Luz Morales, Isabel Barreto. Esta é unha pequena homenaxe ás mulleres galegas que a través da súa influencia na cultura, na sociedade ou na política marcaron a identidade galega deixando un legado mesmo feminista que continúa inspirando xeracións.